Daniel é Premio da Cultura Galega de Patrimonio Cultural. Entrega o premio ao alcalde de Montederramo, Antonio Rodríguez. E recolle Antonio Diete. Gustaría empezar a comezar as miñas primeiras verbas cas palabras dun libro de Xu Xiaoyan e Manuel Gago. Os galegos somos heredeiros pola forza do noso patrimonio. Hai algún tempo estábamos a traballar na iglesia de Piñeira de Taboada, en Lugo, cando unha muller que saía co seu gando preguntounos que facíamos. Unha vez que lle dimos as explicacións axeitadas, díxonos: fan moi ben, hai que volver polo bonito. No ánimo do sorriso de Daniel estivo sempre volver polo bonito, polos restos dunha historia compartida, unha historia de románico galego que fai falar as pedras. Escoitamos o seu ruxe-ruxe das etapas máis brillantes da nosa historia, da nosa cultura, da nosa lingua, do noso propio ser como pobo e como país. Galicia está chea, pero chea, de persoas como a señora de Piñeira, que non fan lembrar que nada se pode facer polo patrimonio se ignoramos as persoas que viven no seu contorno. De boa gana, pero de moi boa gana, trocaríamos o premio pola consecución de algunhas das nosas demandas. Que a catalogación do patrimonio se poda consultar na rede, que haxe unhas inspeccións periódicas sobre o patrimonio que permitan planificar as súas intervencións. Unha cousa moi sinxela, que o DOCA publique anualmente os horarios de visita dos BIC. E por que non dicilo? Que o románico da Ribeira Sacra deixe de ser como adxetivo na cultura de patrimonio da humanidade. Non hai un románico maior e menor. Hai un único libro que non convén esgazar ninguna das súas fermosas páxinas. Os máis de 50 edificios románicos que quedaron fora da declaración de Vic chaman a berros por nós. Celebramos hoxe o mellor de nós, nunha terra heroica, unha terra de tramos labrados en labor dura e perseverante, como a defineu Ramón Otero Pedrallo. E celebramos con persoas e colectivos que, coa mesma labor dura e perseverante, labran día a día os socarcos da cultura galega. Este premio tamén non só me pertence a min, senón ás institucións onde tive a oportunidade de traballar, nomeadamente nos últimos 12 anos no Consello da Cultura Galega, porque sin esa plataforma, sin ese soporte, sería imposible que puidéramos chegar aquí. De modo que un premio á persoa, pero un premio tamén unha idea. A Ribeira Sacra hoxe está se convertindo nun lugar de referencia desde o punto de vista cultural, paisaxístico, patrimonial, tamén humano, porque, aínda que ten unha perda de poboación importante, ten uns signos de identidade que lle permiten ser durante séculos o mismo ou mellor do que é, non? Esta Ribeira Sacra e este mosteiro, como exemplo, son fitos que se poden aproveitar moi ben para a proxección exterior de Galicia, para a súa para ser coñecida fora, porque a proxección non é facer propaganda, é mostrar que podemos ser universais e ao propio tempo sin deixar de ser nós, sin deixar de estar aquí, non? De ser locais. E a Ribeira Sacra é un laboratorio para eso extraordinario.
A min cadroume estar no sitio e no momento oportuno e axudar a corrixir esta e outras carencias. Pero non fun eu só, houbo moita outra xente, se cadra o meu mérito por idade é ter sido dos pioneiros. Todas e todos axudaron a construir un festival do que nos sentimos moi orgullosos. Un festival solidario, inclusivo, accesible, que potencia a creación e fomenta a educación. Pero por enriba de todo, unha cuestión innegociable desde a primeira edición, facer visibles as mulleres creadoras. En 2015, facemos un festival de cine porque pensamos que podemos ser unha ferramenta para educar, para guilloar as conciencias e unha ferramenta para transformar. Esta roda tamén foi un grande invento, pois esta roda serviu como transporte musical, como transporte idiomático, como transporte cultural e levou, sobre todo, moita ledicia a moitos lares galegos. Teño para min que Ionesco pensaba en nós cando escribiu: se é absolutamente necesario que o teatro sirva para algo, é para ensinar á xente que o teatro non sirve para nada, pero é indispensable. Cando se premia en Galiza o labor literario, ademais de valorar o noso traballo creativo, estáse a recoñecer o dobre esforzo que representa, o que deriva o noso compromiso coa propia obra, que debe sosterse exclusivamente en fundamentos de calidade, e o que procede da nosa obriga de defender unha lingua e unha cultura ameazadas pola presión do sistema cultural español. Puiden encher, dicen, moitas rúas da aldea global coas macrointervencións. Tiven a sorte de ser vista e recoñecida cedo, mas non dabondo como para creer na importancia do meu eu, porque só creo na importancia do colectivo. Neste mosteiro de Santa María de Montederramo, que forma parte da paisaxe da Ribeira Sacra, experimentamos esa íntima comuñón que a cultura galega ten coa terra. Seguimos sendo, en parte, un pobo panteísta, que aprendeu a ter coa natureza unha relación de irmandade. Terra a nosa. Foi o saúdo utilizado polo galeguismo, expresando así a necesidade que todos os galegos sentimos de ter raíces, de sentirnos dun lugar, de pertencer, en fin, a unha paisaxe.